A idea de crear unha tipografía propia para o Depor naceu a finais do ano 2023, onde se deu luz verde para crear unha nova identidade corporativa para o clube bastante ambiciosa. O meu traballo nesa identidade corporativa era crear unha familia tipográfica. En primeiro lugar, chamámoslle Faro por varios motivos. Primeiro, é unha palabra curta, de 4 letras, moi fácil de pronunciar a nivel internacional. Faro é un dos símbolos da cidade da Coruña e, ademais, Faro é un dos nomes que tiña a cidade antes de chamarse Coruña. A proa naceu dunha necesidade posterior a crear unha tipografía complementaria a Faro, entón, por ir un pouco en consonancia coa Faro, chamouselle proa, porque tamén é un termo mariñeiro. Tamén é unha palabra curta, de 4 palabras, e ademais proa significa mirar cara adiante, cara a un futuro esperanzador. A Faro é unha tipografía inspirada nun lettering que eu mesmo deseñei para as camisetas da temporada 22-23, e a raíz dese lettering desarrollouse a tipografía Faro. A inspiración dese lettering e tamén, por conseguinte, da tipografía Faro son as formas de letra que saíron do Laboratorio de Formas de Sargadelos do século pasado. Unhas formas de letra que no imaginario colectivo galego se identifica con Galicia, claramente. Hai un detalle que pasa moi desapercibido na proa, por exemplo, que é que as súas contraformas son deliberadamente cadradas, porque como é unha tipografía que presumiblemente se vai usar en cor azul sobre fondo branco ou viceversa, o que quería crear con iso é unha textura parecida ás rayas do uniforme do Deportivo. O maior reto para diseñar esta tipografía, quitando o técnico, foi a nivel personal e emocional, digamos, porque eu son diseñador de tipografía e ademais son deportivista, entón iso para min foi unha responsabilidade enorme, o de ter que deseñar unha tipografía para o clube dos meus amores. Tanto Faro como Proa son familias moi versátiles, moi extensas. Cada unha se adapta a diferentes necesidades de comunicación debido á envergadura dun clube como Deportivo, que necesita de diferentes estilos para transmitir diferentes sensacións. A Faro conta con máis de 55 estilos e aínda estamos desenvolvendo uns novos, e a Proa conta con 18 estilos diferentes. Unha tipografía, máis aínda unha tipografía feita a medida corporativa. A tipografía en xeral non é só unha ferramenta de comunicación, sino que tamén é unha ferramenta que, debido á súa morfoloxía, pode transmitir quen che fala e como che fala. O valor dunha tipografía corporativa propia para o Deportivo feita a medida é que a simple golpe de vista, cando alguén lea esa tipografía, vai saber de primeiras que quen lle está falando é o Deportivo, e dependendo do estilo que se escolla tamén vai saber como lle está falando. Vale, creo que se conseguiu equilibrar tradición e modernidade, primeiro porque non quixen reinventar a roda, quixen facer un alfabeto sin moitos experimentos, que sexa recoñecible, que sexa un alfabeto romano recoñecible, que é o alfabeto que usamos nós desde hai moitos séculos e permanece casi inmutable. E a modernidade xa ven un pouco dada da súa inspiración, debido a que as formas de letra que saíron do Laboratorio de Formas de Sargadelos son moi modernas e foron moi rompedoras na súa época, e aínda o son. As tres palabras que definirían as tipografías para min son: a primeira, deportivismo, porque son tipografías inequivocamente ligadas ao clube, á súa identidade. A segunda palabra sería inconformismo, porque, bueno, son unhas familias tipográficas moi versátiles, moi grandes, enmarcadas dentro dun proxecto de renovación de identidade corporativa moi ambiciosa, é a palabra. Unha ambición na renovación de identidade que se está vendo en poucos clubes de fútbol a nivel mundial, diría. A terceira palabra sería futuro, porque son dúas familias tipográficas que van incluídas nunha nova identidade corporativa, dentro dun contexto ilusionante no clube, ambicioso, que coincide ademais co
co retorno do primeiro equipo masculino á primeira división.